Saúdos, benvidos. Hoxe acompáñame Miguel Galloso, gañador campeón da Sandero Evo Cup Galicia, e imos falar de automobilismo. Benvido, Miguel. Moitas gracias, un placer estar aquí. Ves de gañar a Sandero Evo Cup, vamos a facer un pouco de historia, porque con 20 anos xa hai unha trayectoria detrás. Como empezas ti? Bueno, eu quero dicir que xa desde pequeno me gustaban os coches, iba a ver algún rally co meu pai e meu avó que me levou algunha vez tamén. Nada, os inicios de todo foron cun quad, que no meu pueblo, pois, bueno, empezaba a probar con ese vehículo, pasar así algunhas curvas, empezoume a gustar moito a adrenalina, e xa con 8 anos pola comunión regaláronme un kart. Empecé entrenando en Godocar, aquí en Ourense, no circuito de karting. E, bueno, pouco a pouco fume metendo na competición, primeiro karting, despois saltamos ao autocross, fixen algunha carreira de montaña e acabei nos rallies. E, bueno, vamos crecendo pouco a pouco. Hai que dicir que tes un irmán que tamén compite, o sea que o levades na xenética. Isto mamas en casa, non? Sí, no, de feito tamén meu pai correu tamén algunha carreira de montaña cunha barqueta, meu irmão vai gañando tamén o que gaño eu, pero un ano ou dous por detrás. Nada, a verdade é que o levamos na sangue, a familia é unha familia moi de carreiras, gustanos a todos, menos a miña nai. Ibache preguntar, como levan a nai? Bueno, non lle queda outra que aguantar, non lle queda outra, porque basicamente todos os fines de semana ou estamos nunha carreira ou preparando unha carreira, e se non temos carreira, pois estamos falando de carreiras, entón non lle queda outra. Agora mesmo compaxinas isto, que é a túa pasión, cos estudos. É fácil? Como te organizas? Bueno, ás veces é complicado, hai que ter bastante disciplina, porque coinciden así moitos fines de semana que igual tiña que pasalos estudando e teño carreira, o sea que teño que ter o traballo moi adiantado, e ás veces tampouco é que poñan as cousas moi fáciles desde a universidade, entonces é bastante complicado, pero bueno, si quero algo me vai costar, eso xa o teño claro desde o principio, sei ao que me estou enfrentando, entón, pois, acepto eu ese reto. O ir pasando primeiro dos cars, o autocross, agora estar xa no automobilismo, como van sendo esos cambios? Pois bastante complicados, a verdad, porque ao final estás 3-4 anos nunha categoría e intentas chegar ao máximo nivel, e unha vez que chegas aí, por exemplo, no autocross, de estar correndo no Campeonato de Europa, chegas ao máximo nivel desa categoría e digamos que estás na túa zona de confort, e ao final salir de aí, pasarte a outra disciplina completamente diferente, na que non tes experiencia, é sempre moi complicado o primeiro ano, pero a verdade é que traballamos moitísimo para poder conseguir o que conseguimos agora nos rallies. Son moitísimas horas de traballo, tamén necesitamos de moito apoio, e nada, ao final estámoslo conseguindo pouco a pouco. Entendo que abandonar esa zona de confort tamén se fai porque un ten aspiracións e hai unha motivación personal aí, non? De ir medrando. Sí, ao final eso é o que queremos, ir medrando e conseguindo os pequenos obxectivos que nos imos marcando cada tempada, estámoslo conseguindo con todo o traballo, e ao final a sorpresa non é ganar, o sea, a sorpresa non había porque traballamos para eso, estamos traballando para ganar, entón, mentras o vayamos conseguindo. Vaste sumar a ese número, a esa lista tan longa de pilotos ourensáns. Aquí hai unha afición que se vive moitísimo un fin de semana determinado ano, pero tamén durante o longo da tempada, non? Hai moito seguimento. Sí, iso é moito gracias ao Rally de Ourense e a Escudería Ourense, que fan un traballo increíble todos os anos por ter un rally dentro do Campeonato de España como temos o Rally de Ourense. E a verdade é que iso, para a xente de aquí que igual non coñecía moitos rallies, poder ter un rally deste calibre na túa cidade
eu creo que ensina aos nenos desde pequenos e a todas as familias que igual nunca tuveran a oportunidade de estar tan cerca dun fin de semana de carreiras, pois poder ter un evento así na túa cidade axuda moitísimo a afición, a ter público e a que ensinarlle o noso deporte a máis xente. Despois do Rally do San Froilán, que ven agora? Pois agora toca pensar moito xa na tempada seguinte, temos que falar con... Hai que tomar decisións. Tomar moitas decisións, ver a ver que podemos facer para seguir escalando nesta categoría. Intentaremos facer unha copa seguinte a esta da Dacia, dependendo dos apoios que teñamos, pero sobre todo imos poñer as máximas ganas posibles, o maior empeño e entrenar o máximo para estar ao maior nivel. Falas moito de apoio porque detrás de un piloto, detrás de ti neste caso, hai un equipo importante e hai moito esforzo. Sí, este é un deporte que desgraciadamente sin apoio cunha economía privada é imposible de competir porque é todo moi caro, pero bueno, teño a suerte de que por agora imos conseguindo os apoios necesarios, pero tamén cada vez vai sendo máis caro porque imos avanzando, competimos a un maior nivel, entón requírese sempre de máis apoio para poder competir. Que aspiracións tes na túa axenda? A ver, a corto plazo, poder correr no Supercampeonato de España de rallies, xa sea nunha copa ou na categoría máxima en Rally 2, pero bueno, así a largo plazo gustaríame, como a todo piloto de rallies, poder competir e ganar un mundial de rallies. Para iso hai que traballar moitísimo. Moito, son bastantes anos de sacrificio, de poñer moitos cartos tamén, con patrocinadores, falar con moita xente, mover de onde sexa posible para chegar a ese obxectivo, pero intentaremoslo facer. Notas que en Ourense as cousas son máis doadas nese sentido, porque, bueno, polo que decíamos, que o motor tira moito da xente no tema dos patrocinios ou non? Sí, a ver, tampouco sei de outros sitios como apoian. Pero falando con compañeiros de categoría ou así, non sei se nota esa diferencia. Sí, a ver, sobre todo ahora están potenciando, eu creo que bastante, eu creo que coa escudería Ourense, a Deputación e sobre todo, bueno, fixeron hasta un programa este ano para os pilotos, pilotos becados da Federación xunto coa Deputación de Ourense. Bueno, pero eu creo que ao final sempre nos gusta canto máis apoio mellor, nunca é suficiente, pero bueno, a verdade é que valórase moito o traballo que están facendo. Cando te baixaches do coche en Lugo, cales foron as sensacións? Pois as sensacións, como xa che decía, tampouco é que fose unha sorpresa, porque ao final levas traballando todo o ano para eso. O único é un alivio de que todo saliu ben, de que houbo boa suerte e saliu todo según o esperado, pero traballamos toda a temporada para eso, salíronnos ben as cousas, viñamos do Rally de Carballiño que ao final era o rally da casa, estaba toda a xente, non podemos correr todo o que sabíamos por uns pinchazos que tuvemos, non nos salira un rally de 10, entonces preparamos o San Froilán como se fora o último da nosa vida. E a verdade é que tanto Carlos Guitián, o meu copiloto, como eu estuvemos super cómodos, o equipo perfecto, Gito Motor que nos fixo unha asistencia durante todo o ano increíble. Bueno, gracias a todo ese traballo é que saliron as cousas como as preparamos, conseguimos o título e a verdade é que chegar á meta, saber que acabas de proclamarte campeón, que todo saiu ben, a verdade é que é unha sensación moi boa. E en casa, teu irmão que vai detrás, decías antes. Sí, xa está, bueno, acompañoume a todos os rallies, a verdade é que xa está vivindo bastante de cerca, pillando experiencia, que a vai necesitar para o ano que ven, e ao final de algún erro que teña eu ou calquer cousa, el tamén vai aprendendo a vir comigo,
entonces eu creo que vai dar moita guerra o ano que ven como se poña a competir tamén nos rallies. Pois espero que sí, espero que se sente aquí comigo tamén e sentarme moitas veces contigo. Un placer falar contigo, Miguel, parabéns, que sigan chegando moitos éxitos. Moitísimas gracias, un placer. A todos vostedes tamén, como sempre, moitísimas grazas por estar aí un día máis.